O Instituto Galego de Física de Altas Enerxías é un centro de investigación participado pola Universidade de Santiago e a Xunta de Galicia, que xa se converteu nun referente internacional en física de partículas, física de astropartículas e física nuclear. Isto débese en gran medida á súa estreita colaboración con grandes infraestructuras científicas a nivel mundial. Os investigadores do IGFAE participan desde posicións de liderado en proxectos do CERN para desentrañar os misterios sobre a composición orixinal da materia. Tamén nos do Observatorio Pierre para estudar as partículas de maior enerxía do universo, os raios cósmicos, e nos do Observatorio LIGO dos Estados Unidos sobre ondas gravitacionais. O centro organiza a súa investigación arredor de tres grandes áreas estratéxicas. Unha delas céntrase no denominado modelo estándar, que describe a realidade microscópica a nivel fundamental. A esta sumas a liña sobre a conexión entre a física de partículas e a cosmoloxía, así como a que explora as aplicacións da física nuclear ao diagnóstico e ao tratamento médico. Grazas aos seus excelentes indicadores, o Instituto está acreditado pola Xunta con base na súa competitividade científica e foi distinguido a nivel estatal como Unidade de Excelencia María de Maeztu.